Ola, son Fran, antes era Paula, pero a partir de hoxe vou ser Fran. Xa vos explicarei máis adiante por que escollín ese nome. Hoxe comezo esta serie de grabacións que vou ir colgando cada mes en YouTube, porque creo que a miña experiencia pode ser interesante para outras persoas que estean no mesmo caso. O primeiro é dicir que só levo unha semana tomando testosterona. Empecé cunha dose de 30 miligramos. A testosterona conseguina no mercado negro sen ningún tipo de receita médica. Eu sei que serei criticado por todo tipo de sectores, polos homes, por querer ser un home entre os homes, cando sendo muller xa estaba ben. Serei criticado polos colectivos trans, porque non vou completar o protocolo legal de cambio de sexo, pero a min non me importa. Eu fago isto como un acto de resistencia. Resistencia a asumir unha identidade sexual que nos outorgan nada máis nacer. Bueno, no meu caso non foi exactamente así, non? Pero se hoxe estou aquí, se decidín experimentar con meu corpo ata chegar a modificar o meu xénero, convertíndome nunha autocoballa, é porque outros xa o fixeron antes sen contar coa miña opinión. Algo que acabo de descubrir despois de moitos anos de ocultamento. Con isto quero deixar atrás aqueles complexos todos, a hipocresía de meus pais, as mentiras dos médicos. Quero deixar atrás sentirme como un bicho raro por cousas que non entendía, que só me pasaban a min. Ben, bueno, creo que para ser a primeira grabación está ben así.